Este mes de agosto, a Illa de Arousa rende homenaxe aos mellores produtos do mar. Os días 9, 10, 11, 15, 16, 17 e 18 coa Festa Gastronómica do Mar, con degustación de polvos, sardiñas, berberechos, navallas, camaróns, todo nos stands instalados no Paseo Marítimo do Xufre. Ven a Illa de Arousa e goza dos mellores produtos do mar. Organiza Céltiga Fútbol Club. Colabora Otero Gamma, materiais de construción, baños e cerámicas para reformas ou nova construción. Bodega Bouza do Rei, viño de calidade elaborado coa colleita das mellores parcelas do Salnés. Fina Viñas, café bar con terraza exterior, cafés, bebidas e saborosísimas tapas. Compañía de Electrificación, distribuidora e comercializadora de enerxía eléctrica. Restaurante Ameca, cociña de calidade con produto local e fresco, con vistas á ría. Restaurante en Nos, para comer, cear ou picar algo, peixe do día e os mellores mariscos e carnes. Restaurante A Salga, gastronomía tradicional galega e a mellor selección de peixes e mariscos. Mariscos Gilmar, tradición, compromiso e garantía de calidade, venda ao público e a maioristas. Chiringuito Punta Furado, gastronomía de calidade co mellor ambiente a pé de praia. Restaurante O Novo Tuno, arroces, carnes, peixes e mariscos, ampla terraza exterior con vistas ao mar. Benvidos a De Festa en Festa, hoxe nun sitio paradisíaco, como podedes ver, vamos, impresionante. Sabedes onde estamos? Estamos na Illa de Arousa, festa gastronómica, festa de produtos do mar. Así que imos pa ali porque mirade que ambientazo hai aí. Dios, vémonos agora, viña! Bueno, e na festa de marisco, pois chegamos ao que é a cociña, aos fogóns. Bueno, estamos aquí co jefe de cociña que leva aquí toda a mañán cociñando. Bueno, contanos un pouquiño como foi a mañán, a ver. A mañán é o fin de semana en sí, vai de puta madre porque ben se ve, de ano tras ano a festa vai a máis. Quen vai a falar mal do seu viño? Cal é o taberneiro que fala mal do seu viño, non? Isto vai de puta madre. Cantas paellas fixeches hoxe aquí? Pois de momento levamos 6, 2, 8 e 3, 11 que van feitas pa mañán, pero haberá que facer sobre unhas 20 para hoxe a mañán. Aparte hoxe está un tempo cojonudo para ir a comer, claro. Regalallo, non hai playa e quedase todo Cristo aí a comer. Pa festa de comer hai sempre xente, tío, sempre xente. Bueno, pois vamos a dar unha volta máis por aquí pola cociña e despois xa vamos a ver o ambiente que hai. Perfecto, veña, un saludo. Hey, don't you think I can see? ¡Que viva De Festa en Festa! ¡Que viva Marisco de Arousa! Hey, baby, I don't wanna stay in this club no longer. You can move out of my place. There's no need to be shy. Bueno, estamos aquí batendo ovos, non? Batendo ovos, levamos 6 días. 6 días batendo ovos. Xa perdemos a noción do tempo, 6 días. E deixate ti sola batendo ovos aquí. Bueno, ás veces veñen alguén a axudarme, ás veces. Pero hoxe é domingo pola mañá, claro. Ai, bueno, hoxe estuvo Vicente, un compañeiro. Bueno, menos mal. Onte veu o meu home. Veñen, ás veces veñenme botar, ás veces tamén veñen comer un cachiño, E de paso veñen a axudar. Bueno, contame, cantas tortillas vas facer hoxe? Hoxe conto facer 100 e pico. A semana pasada fixemos
120, hoxe conto, ao estar así o día nublado, conto facer 140 ou así. Dios, pois vamos a ir. Son unha tortillera aquí a facer tortilla seguido. Bueno, eso dá justo tamén, porque, bueno, o tortilla é máis rico, non? É o máis rico. E sale moito porque os rapaces o marisco non é que tal, non sabes, os miniños, entón a tortilla sempre sale. E aparte a tortilla acompañada con marisco tamén sabemos rico. Sí, eu xa che falo dos rapaces que pero ao chegar así a noitiña veñen da playa, os miniños veñen con tanta fame que isto é a paella e as ameixas, todo en general, pero a tortilla ten moita salida. Bueno, pues ahora vamos a irnos a la proba a ver que tal están as tortillas, Probade e xa verás. E faltalle ceboliña que na podemos botar. Por qué? A cebola. Porque claro, despois é moito rollo, veñenche con cebola ou sin cebola, esta non ten, é moito rollo. Entonces, mira, sin cebola. Pero están cojonudas. Vamos a probarlo. Veña. Veña, sorte. Hola, bo día. Gracias. Afraid you just follow my way. Tonight we will fight together. We will rock it tonight. Just jump on this fight. We will rock it tonight. Just jump on this fight together. We will rock it tonight and forever. Just jump on this fight together. We will rock it tonight and forever. Just jump on this fight together. We will rock it high. We're burning like a fire. Yes, we're moving to the top. Baby, we got the power. Keep on like this for hours. Moving on like this non-stop. Bueno, que? Como vai o día? Bueno, pois eu creo que un pouco apurado a estas alturas, pero bueno. Teño moi boa pinta, Home, se queres probar, sabes que hai para gusto de todo. Despois está moi quentes aí, non? Está moi quente. Eu ando con guantes por eso, porque me queiman. Bueno, contanos un poquinho. Ti eres o presidente aquí da Céltica, contanos un poquinho como vai. Estes chavales me puxeron aquí de cabeza de polígono, pero bueno, levan moitos anos aquí e tal, e bueno, hai que botarlle un cabo para que aprendan eles un pouco, que non queda outra, que non vamos a estar sempre. Hai que enseñarlle un pouco e tal, a ver se talle un pouco de voluntad para eles para tirar para diante, que isto dá moito traballo. Sí, home, pero tamén dá moito beneficio, non? Me refiro a xente que... Pois mira, traballas aquí un mes e tal, e quítanos parte do presupuesto para a base e para todo. A verdad que é un apoio bo para... Entonces hai que dicirlle a xente que veñan todos os anos aquí a esta festa. O que pasa é que o que ven a ver volve. Levamos aquí, non sei canta edición é esta, bueno, pero está claro que nós intentamos ter o mellor produto posible, que a xente quede contenta e disfrutar todos nós e eles. Eso é o que se pide. Eso que se pide... Perdón se fallamos nalgo, non nos queda outra. Bueno, todo o mundo temos dereito a fallar, pero ahora mesmo que vamos é a comer, a disfrutar da festa. Pois enhoraboa e nada, bo proveito para todos, vale? Moitas gracias, chicos. Bueno, que, como están aí esas navalliñas, non? Buenas, pois están, como ves, gordas e listas para comer. Dan ganas de botarlle a man, a verdade que dan ganas, Que queres unha? Veña, va, dame unha. No, pois non che dou. Culles tu o tique? Ainda non, joder. Bueno, veña. Veña, va, Vai, gracias. proba e degusta, Veña, gracias, Hoxe xa miraremos como están. Bueno, vou pillar, Igual está quente, non? Buenísimo, Como están? Buenísimo. Ahora non digas que para a tele, di a verdade. Bota máis, bota máis. Di a verdade. Bueno, estamos aquí co parrillero oficial aquí da festa. Bueno, contanos, cantos kilos de sardiña vas facer hoxe? Hoxe faceremos 150 kilos, ou así. 150 kilos. Sí, porque ao haber moitos produtos non se vende. Se fora solo de sardiña venderíamos moitos máis. É que fai calor aquí na parrilla todo o día, non? Bueno, sabes que quedamos sempre os mesmos. Aquí non hai quen queira vir para asar as sardiñas. E onte, co sol que había, menos. Hoxe que a ver niebla estáse bastante ben aquí. E non se ven nada de axudar, nin a botar, nin a dar unha cerveza, polo menos. Bueno, temos que irnos colleres tamén, Ainda por riba? Sí. Ah, buen día, hola. Pero bueno.
Bueno. Vai estar esta parrillada lista xa ves, produto da ría é perfecto. Pois agora en breves vamos a disfrutar del. Contame un poquinho que estás tomando. Hai unhas ameixas, a ver, que vas a coller a meixa? Pues bueno, tenemos de todo, tenemos pulpo, tenemos pimiento de padrón, sardinas, todo producto local, todo rico y comida de aquí. ¿De dónde venimos? Desde Madrid. Desde Madrid. ¿Venís a propósito esta fiesta? A propósito. Todos los años venís. Todos los años venimos. ¿Y qué le dirías a la gente para que viniera para el año que viene? ¿Qué le dirías? Que vengan otra vez aquí, que aquí van a comer bien, buena gente y buen clima. Vale. O sea, disfrutarlo. Gracias. Está todo isto, cantos platos ten vostede aquí? Eu que sei. Aquí ten unha chedeles vacíos xa, pero que... Como Fala- todo vostede ou que? No, mira, fala. Fala, que pasou, que pasou? Ah, pero cantos platos, aquí está todo vacío xa. Teño mala voz. Escótase perfectamente, hombre. Ah. Bueno, de onde vimos? Das laxes, Das laxes, sodes todos de aquí? de Arbo, de de que Vigo máis? De Vigo, e da illa, e da illa. Que a illa é unha maravilla e hai que vir a illa. A illa é unha maravilla. Pois ten boa pinta, non? Os galegos sabemos onde está o bo, Manda carallo, Pois pola tarde un paseiño por aquí, por aí. Home, mandarlle unhas cerveciñas frescas, estrella Galicia, ¡Viva a Illa de Lousa! Bueno, a ver, contádenos un poquinho, a ver, que tal está esa empanada? A ver, contanos. Bueno, ainda la probé, pero ten unha pintaza impresionante. Eu estame dando as ganas de collerche un cacho, macho. Queres un cacho? Dous, Pois viña, va, cólleme un cachiño, rómpete un pequeno, pequeno, Tes aí un cuchillo ou non? Corta ca man, home, corta ca man, hai Calma. confianza, home. Ai, Hombre, como se nota que apajou el, Como se nota que apajou el, Xa, pero xa está cobradeiro. Prova ti, hombre. usa aquí. Hey, don't you think I can see Genial. Está buísima, Está buísima, bueno. Xa viñemos ano pasado tamén. Repetimos. Sí. Home, cando hai bo produto aquí... Home, hai que vir, hai que valorar o que temos aquí. There's no need to be shy, cause you're fun a rock guy. Estámoslo pasando moi ben na Illa da Lousa. Baby, don't be afraid, you just follow my lead. Tonight we will fight together. We will rock it tonight, ever. Just jump on this fight. We will rock it tonight. Bueno, ¿de dónde venimos entonces? De Barcelona, Cataluña. Barcelona, Cataluña, muy bien, pero aquí falta algo, ¿no? La comida, tengo hambre y no. Que yo tengo mucha hambre, yo quiero comer ya. Pues habrá que ir a buscar la comida. ¿Quién fue a buscar la comida? A ver. Mi padre, mi abuelo y mi madre. Pues ya quedaron allí a comer. Mis sirvientes. Bueno, madame, ¿todo bien por aquí entonces? Perfecto. ¿Qué tal lo está pasando usted aquí en la Illa de Arousa? Pues súper bien. Pues la comida muy buena y todo. ¿Hasta cuándo estáis aquí? Todo el mes de agosto. Bueno, a disfrutar de esto. Pero estamos en Areas. Cuénteme. Que la abuela, que soy yo, soy de Galicia. Ah, vale, de aquí. ¿De qué zona? Vivo en Sanjenjo. Yo tengo ganas de comer pulpo. ¿De pulpo? Sí, pulpo. ¿Y te lo van a traer? Sí, ahora, vamos a ver. Yo creo que se lo están comiendo por el camino. Yo creo que tardando van a un quedar así, poco. Just jump on this fight together. We say hey oh, hey oh. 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 Muy buenas, vamos a ver. Cuéntame un poquillo, ¿qué estás a comer aquí? A ver. Pues mira, voy a comer un pulpo, unas tamboriñas, unas navajitas y me falta el pan y el albariño. Estás una gloria aquí, vamos. Somos de Pamplona, pero esto nos encanta, nos encanta, nos encanta. ¿Y venís todos los años o la primera vez que vienes? Pues no, mira, estuvimos hace 20 años y decidimos repetir y hemos repetido. Y súper bien, nos hemos ido a todas las ferias,
a todas las playas, a Santiago, a la misa de Santiago del Peregrino. Hemos hecho un montón de cosas y la verdad que todo genial. Y aquí en Illa de Arousa, vamos, supoño que estáis tamén encantados, porque con estas vistas, Nos hemos hecho el paseíño hasta el faro, vuelta, para poder comer y beber. Igual después tienes que dar otra vuelta a la tarde. Bueno, porque- puede ser, un buen café o otra vuelta, sí, puede ser. Y por aquí tamén son de Pamplona. Ay, no, aquí no. Espera, ¿dónde ustedes no? Somos de Galicia, de aquí, somos de Redondela. De Redondela, vale. Bueno, se quedaron aquí, muy bien. Do pueblo do Choco. Ah, pero ustedes acabó de comer. Si beben o meu marido aí con máis cosas. Ah, deixa pasar que ven aí co postre. Deixa que ven o postre. Non pasou nada ainda non pasou nada. Estaba ligando ca súa muller, home, pero chegou vostede. En que lío te meteches? Non me recoméndalo, non me recoméndalo. Me cago, tío, la machiña como non, porque é outra cousa mellor tamén. Ou ter que visitar Gafa de Oro ou estar jodido da vista. El amor é ciego, el amor é ciego. Me cago, tío, a ver, conta, que queres que che conte? Que estuveches comendo? Estamos comendo mechilóns ao vapor, pero tengo que ir ao polos limóns, Que vai comer o postre, pero vostede vai coller paella. Comín o pulpo tamén. E a paella? A paella é máis para mí, por dous. A mí non. Mas que tens que pasar por ali por a piedra, como pasei eu. Pero se me quedo que a súa muller que teño que ir tamén. Ah, amigo, tío, leva, non te preocupes, leva. E a paella tamén? Paella non, para mí tamén. Hemos comido pulpo a la feira, mejillones, varias cosas, no me acuerdo ya. Muchas, muy rico todo. Ahora también las navajas estaban buenísimas y las sardinas también. Por lo que venga, va a triunfar. Seguro que sí. ¿De dónde vienen? Yo soy de San Sebastián, pero venimos de Pamplona, vivimos en Pamplona. Del norte, sí, señor. Norte. Vamos, os gusta comer también. Hombre, nos encanta. Nosotros vamos a pedir las vieiras, Me gustan. el pulpo Sí, también. y las almejas. También me encanta. Y venimos de Terrassa, Barcelona. ¿Y de beber qué vais a pedir? El albariño era. Bueno, pues nada, despois de ver como estaban cociñando, despois de ver como a xente está disfrutando do marisco, pues nos imos ahora a papar tamén algo e logo continuamos, así que mentras deixámoslos con publicidade. Vémonos ahora. Este mes de agosto, a Illa de Arousa rende homenaxe aos mellores produtos do mar. Os días 9, 10, 11, 15, 16, 17 e 18 coa Festa Gastronómica do Mar, con degustación de polvos, sardiñas, berberechos, navallas, camaróns, todo nos stands instalados no Paseo Marítimo do Xufre. Ven a Illa de Arousa e goza dos mellores produtos do mar. Organiza Céltiga Fútbol Club. Colabora Otero Gamma, materiais de construción, baños e cerámicas para reformas ou nova construción. Bodega Bouza do Rei, viño de calidade elaborado coa colleita das mellores parcelas do Salnés. Fina Viñas, café bar con terraza exterior, cafés, bebidas e saborosísimas tapas. Compañía de Electrificación, distribuidora e comercializadora de enerxía eléctrica. Restaurante Ameca, cociña de calidade con produto local e fresco, con vistas á ría. Restaurante en Nos, para comer, cear ou picar algo, peixe do día e os mellores mariscos e carnes. Restaurante A Salga, gastronomía tradicional galega e a mellor selección de peixes e mariscos. Mariscos Gilmar, tradición, compromiso e garantía de calidade, venda ao público e a maioristas. Chiringuito Punta Furado, gastronomía de calidade co mellor ambiente a pé de praia. Restaurante O Novo Tuno, arroces, carnes, peixes e mariscos, ampla terraza exterior con vistas ao mar.
Bueno, estamos aquí co entrenador do Real Madrid que veo aquí a probar o marisco. Bueno, contanos, ¿qué tal el marisco? ¿Bien? Muy bien, muy rico. Muy bien, muy rico. Muy rico. Pues no sé si quieres ser entrenador del Celtica también. No me importaría. Pues déjales el currículum a ver si... Ahora se lo dejo y no tengo ningún problema. Aquí el marisco es un espectáculo. Hombre, aquí de comer no te va a faltar. Aquí cero. Y comer bien y con estas vistas. Esto es una maravilla, una maravilla. Bueno, ¿sois de Madrid? Sí. Claro, si trabajas en el Real Madrid, claro, normal. A ver, ¿qué pregunta es esa, no? ¿Qué es eso? Esto es una maravilla, ya, verdad que estar aquí es un lujo. Es un lujo. Con estas vistas, con el marisco, con las aquí playas. No hace falta salir de España para tener aquí lo que tenemos. No hace falta. Es un espectáculo. Bueno, ¿y qué vais a comer? Porque no veo nada. Hemos comido. Ya hemos comido. Acabo de comer. Seguín tarde. Y la botella de Alvariño. Por cierto, hombre. Ya no queda poco. Ya queda poco. Bueno, pues nada, ahora dar un paseo, ¿no? Eso es. Pero eres de Barcelona, pero falas o galego perfectamente. Sí, Vale. galego. Por que eres de aquí? Non, Pero aprendeche o a galego. miña parella. Moi ben, entón ves aquí a chica lista, ves? A comer, o viño, bona comida. Amiga, que lista é. Bueno, pues nada, entonces se nos quere probar ela. No, son para mí. Pero non os quería comer. Bueno, estamos aquí con Alex. Alex que é o que armou todo este jaleo, a ver. Bueno, non son eu solo, non, somos varios, pero bueno, si son dos que máis anos levo con o tema das festas gastronómicas, sí. Que é o máis complicado que te podes atopar a facer este evento? Sí, isto é un traballo de bastante tempo, o sea, toda a preparación, compras, planificación, eso non se fai nunha semana, levamos 2 meses xa con este tema, e bueno, para que pase co que pasa agora, non? E onde guardades todo o marisco e todo o que comprades? Pois temos aí a Lonxa Bella, que é un espacio que nos deixa aí a cofradía, onde temos cámaras e todo eso, entón guardamos todo ali. Normal, porque 2 meses... Sí, no, a ver, xa che digo, ti estás vendo que hai aquí son moitos kilos de moitos produtos e tens que ter un sitio onde almacenalo, claro. Pero vale a pena, non, ao final? Sí, ti ves isto e vale a pena, porque a xente, a verdade, que a nós sempre nos responde, a verdade que non sei que nos pasa que sempre que organizamos algo estamos completos, aunque haya festas aí en Vilanova ou festa da Meixa en Carril, xa ves que aquí é imposible sentarse, vamos facendo o que podemos, vamos traballando rápido na limpieza para que todos poidan tal, pero as colas siguen e botaremos aquí pois hasta a noite. Bueno, pues supoño que eso é como un premio xa para vos. Sí, para nós sí, porque nós levamos tempo traballando e o que queremos é que veña xente. Entón, unha vez que temos o produto e seamos capaces de atendelos, pois é o mellor, non? Pues nada, a seguir traballando e nós a seguir disfrutando. Moitas gracias. Veña, hasta logo. Que tal están os mesillóns, ben? No están vos os mesillóns, non están Moi vos. moi bo. De onde somos? De Salceda. De Salceda, vale, soy de aquí cerca. Somos Bueno. trato, sí. Bueno, que vexo que tamén o viño baixou, Non é todo Carai. noso, non é todo noso. Non é vosa, claro, no. Ajo tampouco vexo, mira. Ajo. Estas que están sin abrir. Agua para lavar as mans. Agua para lavar as mans, vale. Son moi ricos, son moi bons. Son moi ricos. Bueno. Bueno, pues entonces antes que veñen os demais, comemos nós, non? Podedes probar, está todo moi bo. Ten todo moi boa pinta. Sí. O que pasa que sabes que é o problema, eu vexo aquí un problema, Tal. A auga, non? Hai un fallo, É que onte Foi moito. Onte hubo festa. Pero hai que volver a beber viño para equilibrar o pH. Exactamente, mellor cerveza. Bueno, Sí. pero a agua non sei se terá ben, Eu creo que sí, faime falta. Pero bueno, unha boa botella de viño non viña mal para acompañar. Pois habrá que ir a buscar, Eu non se pode ir a buscar, Están a eso, están a eso. Pois deixo vos con todo isto aquí que ten moi boa pinta todo, Moi boa pinta. Gracias. Chao.
Pois ata aquí esta festa gastronómica dos produtos do mar aquí da Illa da Arousa. Unha festaza impresionante, a xente está encantadísima aí comendo, nos pasámoslo genial, así que nada, se queredes que vayamos á vosa festa, só tedes que chamar ao 986 710741 ou mandar un correo a defestaenfestacanalriasbaixas.com. Así que nada, esperamos vos na seguinte festa. E para non se sabedes, apuntade na axenda. Festa gastronómica na Illa da Arousa, apuntade, en serio. Este mes de agosto, a Illa da Arousa rende homenaxe aos mellores produtos do mar. Os días 9, 10, 11, 15, 16, 17 e 18 coa Festa Gastronómica do Mar, con degustación de polvos, sardiñas, berberechos, navallas, camaróns, todo nos stands instalados no Paseo Marítimo do Xufre. Ven a Illa da Arousa e goza dos mellores produtos do mar. Organiza Céltiga Fútbol Club. Colabora Otero Gamma, materiais de construción, baños e cerámicas para reformas ou nova construción. Bodega Bouza do Rei, viño de calidade elaborado coa colleita das mellores parcelas do Salnés. Fina Viñas, café bar con terraza exterior, cafés, bebidas e saborosísimas tapas. Compañía de Electrificación, distribuidora e comercializadora de enerxía eléctrica. Restaurante Ameca, cociña de calidade con produto local e fresco, con vistas á ría. Restaurante en Nos, para comer, cear ou picar algo, peixe do día e os mellores mariscos e carnes. Restaurante A Salga, gastronomía tradicional galega e a mellor selección de peixes e mariscos. Mariscos Gilmar, tradición, compromiso e garantía de calidade, venda ao público e a maioristas. Chiringuito Punta Furado, gastronomía de calidade co mellor ambiente a pé de praia. Restaurante O Novo Tuno, arroces, carnes, peixes e mariscos, ampla terraza exterior con vistas ao mar.